que é pontevedrés afincado no Val do Lemos, é arqueólogo, licenciado en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago e especializado en Arqueoloxía e Prehistoria pola mesma universidade. Traballa de arqueólogo por toda a xeografía galega e ten unha doble faceta que pensamos que é complementaria, que, ademais de ser arqueólogo, traballando como arqueólogo, facendo controles, excavacións, etc., fai tamén guía de montaña. Entón, nós hoxe vamos a aproveitar a súa doble faceta, porque pola mañá vai nos explicar o que é unha explotación aurífera, e pola tarde vai nos acompañar e vai nos facer de guía. E aparte desto, quero resaltar que participou no equipo que elaborou o proxecto do Xeoparque do Caurel e ademais é asesor científico do comité que leva este Xeoparque. Entón, aproveitando, xa digo, esta doble faceta, agora vamos a escoitar a súa conferencia. Non sei se ao final funciona esa animación que estaba preparando, pero senón el vai nos explicar de palabra todo o que é unha explotación aurífera. Bueno, sin máis, logo, deixo-vos con el. Funciona, non? Sí, está bien. Bon, pois bo día a todos e a todas. Chamo-me Iván e quería, como sempre, como é perceptivo, agradecer desde logo a Mariña Patrimonio que me convidara para vos falar aquí da minería aurífera romana. Por suposto tamén ao Concello de Foz, por prestar os medios, o espazo, e a Diputación de Lugo, a Sección de Cultura da Diputación de Lugo e Presidencia por colaborar tamén, non? Bon, vamos a facer agora de mañá vamos dar unha pequena introducción, digamos, sobre a minería aurífera romana, sobre os sistemas de un poquinho de nada de xeoloxía e sobre a introducción do que é a minería aurífera romana desde o comezo, desde antes de Roma, desde o Conce, bueno, desde o século XIX antes de Cristo. A intención desto non é tanto dar unha clase como para que conceptualicedes para que levedes, digamos, dun xeito máis interiorizado a visita que vamos a hacer a tarde, vale? Para que ir a campo e interpretar unha mina de ouro así en abstracto é un pouco complicado. Unha vez que te van contando vas vendo, pero se levas os datos e entendes como se picaba, como se traballaba, como era esa lógica, vale, eu entendo que se vai, digamos que o cerebro vai adaptarse máis a percibir o que temos en campo. A parte que hai elementos en campo, nas minas, que non se ven, porque se destrozaron ou porque están longe, vale? Entón, pois eso, levarmos unha idea xenérica de como serían os sistemas de explotación romanos para realmente a intención é para que despois vayamos a ver, non? Este tipo de explicacións de charlas sobre minería poden facer moi extensivas. Podemos falar dun montón de campos, non? Desde o que valía o valor da moeda, porque utilizaban para que querían ese ouro, a administración, os cargos, pero realmente a idea é que teñamos unha base para podermos ir para entender o que vamos ver a tardiña, vale? Bon, pois, empezamos. Bueno, que estábamos probando unha animación que fixemos e inauguramos hai nada, o Centro de Interpretación de Minería Aurífera Romana no Concello de Esclarecil, dentro do Xeoparque Mundial da UNESCO Montañas de Caurel. Deseñámoslo e inaugurámoslo ahora, está interesante, así, é máis ou menos o que vamos falar, pero, bueno, un poquinho máis amplio. E na animación, pois, explicábamos un pouco o que vamos falar e o que vamos ver, pero de unha forma, pois, máis amable, digamos, pero, bueno, o aparello non colabora. Non conseguimos sacar de luz. Pero, bueno, contámoslo, sinto por vos, para este que asumir o que diga, preguntaremos máis despois, se pode contesto, vale? Bom, pois comezamos. Como introducción, dende o século XIX antes de Cristo, non? Mais ou menos, cara 1800, 1850, cando fora, empezan a aparecer evidencias de fallas, de xollas, de ouro nos xacementos arqueolóxicos, vale? É ouro moi básico, laminado, pero nos está indicando varias cousas. Vamos poñer exemplos, nos está indicando que en ese momento, na prehistoria recente, a xente coñece o ouro e o utiliza. Ese fosilía, ese elemento diferenciador nos está dicindo que coñecen o ouro. Por que coñecen o ouro?
O ouro é un mineral que brilla, é raro, é escaso, non? E está sempre limpo, non oxida, vale? E sobre todo nestes casos que se, sobre todo, aproveitase no lavado das areas do río, cando brilla, cando hai densidade, velo, e é algo que chama a atención. Imaginademos cando estamos falando, hai 4.000 anos, máis ou menos, ben? Entón, partamos da base que chama a atención, non ten outro valor de entrada que o escaso, o raro, que como tal se debe convertir en un elemento de prestigio, non? Además de indicarnos que se hai xoias de ouro e que hai unha tecnoloxía, que se hai un tempo de aprendizaxe en traballo dese material, non? De que saben extraerlo, tamén está dicindo desde unha perspectiva social que algo tan escaso, en si o ouro é escaso, hai en todas partes, pero pouco, e que aparecen tan poucos xacementos, hai digamos que unha aclaración para decirnos que empeza a haber xa unhas sociedades que entendemos en todo o neolítico, máis ou menos, tenden a ser igualitarias, máis ou menos, hasta onde podemos chegar. O feito de que haxa estes elementos que son diferenciadores xa nos está empezando a indicar que de algún xeito xa hai unha diferencia de clases, vale? Entendendo a diferencia de clases, que la quere entender e que non diga que non existe será outra cousa, pero temos esa modificación, digamos, hai un elemento diferenciador, vale? Claro está, en esos primeiros momentos ese ouro obtense do bateo, non hai probas físicas de minas, e entre que os houbera non poderíamos saberlo, porque como las distinguimos. O que sí que é seguro que en bateo de río, das áreas fluviais, que foi o que se usou, se utilizou en Valdeorras hasta comezos deste século pasado, do século XX, hasta comezos non, hasta mediados do século XX, que hai un documental da Tele Galega onde recollen unha ureana de Valdeorras falando é unha chulada, é moi importante, non? E usaban esta bateadora, porque esta bateadora, localiza está depositada, está exposta a Candoaban, no Museo Provincial de Ourense, vale? E é da zona de Valdeorras. Entón, a primeira evidencia, século XIX a.C., o sea, as datas que vamos dar son genéricas, vale? Para que collamos un concepto de datacións. Había elementos de ouro que nos indican que se coñecía ese ouro porque o ouro brillaba, porque era distinto, era escaso e que marcaba unha diferenciación e que se extraía mediante bateo, correcto? Entón, eso sería un pouco posterior, ese ouro fundíase e se nos fixamos un momento nesa torta vemos como se facía, o sea, unha vez que fundían, que xuntaban, que bateaban, separaban ese ouro da area, botaban un bol, queimaban, o sea, encendían, fundíase e despois estas estriñas todas por aquí nos indica que enfriaba rápido en superficie, vale? O sea, vamos, fúndese, bótase, aplástase e aí está. Isto é dun castro, vale? Pero que teñamos idea como é a lógica deses lingotes, por decirlo así, vale? En época, este castrecho probablemente en época prehistórica é prácticamente semellante. O que sí que xa é desa época a garantía esta dos montes moros, que como vemos é unha técnica de ouro, aquí hai moito ouro, relativamente moito ouro, e é unha técnica básica. Funden, que hasta aí vemos que saben facelo, e a base de golpes, empezan a estirar ese mineral, o metal, perdón. E unha vez estiramos, fanlle cortes. Vale, estas pezas desta época é a que nos indican o que estas e outras, é a que nos indican, pois o que os acabo de dicir, isto, que en ese momento ten que ser unha pasada, de feito hasta para nos hoxe é unha maravilla de peza, non? Sinxela, pero unha imaginada de 4.000 anos, ben? Eso é no primeiro momento da creación de ouro. Que pasa? Que pasa o tempo e empezan a aparecer estas cousas que xa coñecedes todos aquí, sobre todo por esta zona, non? Este pedazo animada de casi 2 kilos de ouro, vale? O Torques de Burela, e este que ahora non me acordo, pero creo que esta es de por aquí, non? De Marzán, de Marzán. Este realmente está ben de ouro, non? Porque creo que non é ouro só, non se sabe. Eu, en principio, o que escutaba é que cando tivemos e miráramos, non era ouro, estaba bañado, pero en todo caso. Más que nada, isto para fazer unha comparación cos torques hai un montón de tipos, vaya, estos defectos son de doble espacio, son todos iguais, pero son iguais, pero bueno, que vexamos o tamaño. Isto nos está indicando máis ou menos o mesmo que antes. Hai unha peza ben máis elaborada, como podemos imaginar aquí, e unha cantidad de ouro bestial. A técnica continúa sendo batelo, ben? Ou por lo menos o único que podemos demostrar. Home, non digo eu que se en algún cuarto que onde aparece asociado, pois ven algo máis gordo o piquen, e a partir de aí sigan por empirismo, pero esta xente, tanto a prehistoria como a xente de Idade do Ferro, os castros, dicimos castrexos, pero realmente cando dicimos castrexos teñamos que dicir a xente de Idade do Ferro que vivía no noroeste, por exemplo, vale? Pois, o ter estes colares que son,
Por un lado vemos que a cantidad de ouro que ten, como vos dixen, bateando extraese moi poquinho ouro. Nós temos feito prácticas de batea e realmente, mira, ese pouco ouro que se extrae do río, que solamente se batea cando hai sol, porque que senón non ves como brilla na area os graíños, os copiños, que nada, é como se foran escamas de caspa, pouco máis, non? Para conseguir un volumen deste, que nos pode estar indicando? Nos pode estar indicando, evidentemente, que non é unha persoa que se dedica a isto. Aquí nos está falando probablemente dun traballo colectivo, vale? De que toda unha sociedade, toda unha aldea, mellor dito, está comprometida coa obtención dese ouro para sacar certo tipo de alfallas, vale? Hai arracadas máis pequenas ou rafaretes máis pequenos que igual, como falábamos no momento anterior, a secuencia que estamos contando, unha secuencia rápida, é máis larga, que podía ser persoal, pero ese tipo de xollas o que nos está falando indiscutiblemente é que hai un traballo colectivo. E iso que nos chega a pensar, danos pensar que este tipo de torques ou outras pezas, digamos que é unha especie como de tesouro da aldea, é o seu emblema, é algo que é de todos. E de feito aparecen representadas, as figuras que aparecen son de guerreiros, son homes fortochos, grandochos, que protexen portas, por exemplo, que están torcados, que están cotorcos. É un elemento de prestigio, o elemento da aldea, é un traballo colectivo, vale? É un paso máis na evolución, quizás, da importancia do ouro e de como se entende o ouro nese momento, ben? En época castrexa falamos. Esta época castrexa, estamos falando de época castrexa prerromana, non? Porque na época romana o mundo castrexo cambia completamente. Aquí estamos falando, na época castrexa do ferro, na época do ferro galego, estamos falando de que son aldeas, como todos tenemos a idea, non? Son aldeas que teñen o seu territorio de caza, o seu territorio de conseguir leña, de hortas, para levar o gado, o que fora. Digamos que son, esto digo para entenderlo, pero non é así, é como se fueran cidades-estado, vale? O sea, cada unha banda en sí, hai relacións entre elas, hai relacións con aldeas do Mediterráneo, con outros povos, hai comercio, desde moito antes, pero son aldeiñas propias, que teñen os seus propios recursos, non? Eso está a chegada de Roma. No ano 19 antes de Cristo chega a Roma, vale? Acaba con Conquista, Augusto, e aí, con un tempo prudencial, acabe toda esa lógica sociolóxica, toda esa socioloxía do castrexo, da edade do ferro, cambia e estas aldeas se adaptan aos intereses de Roma. Xa non se colocan por distribución, por intereses digamos, de repartirse o territorio, non? As aldeas, os castros, empezan a alocarse onde os romanos queren. E os romanos queren que se coloquen nos puntos que les interesa prácticamente, exclusivamente, para o beneficio de recursos. O que ven sendo un estado, Roma sería o que ven sendo un estado colonial. Chega aos sitios onde hai recursos que lles interesan. No noso caso, na Galiza, entre ferro e tal, está o ouro, que é o que máis destacado. Ben? Entón, todos os castros, de feito temos secuencias de castros pre-romanos, o de Iago de Ferro, que no momento da chegada de Roma arrasan, como dicen os romanos que arrasaron os castros, que mandaron baixar aos seus habitantes ás zonas de Chao porque eran moi belicosos e tal, é un parte certo. Hai casos que están claramente destruídos, non abandonados, destruídos en época romana. Hai outros que se están construindo en esa época e para a súa construcción aí quedan, pero que hai outros casos de nova creación que se construíron a partir do século I, en plena época romana. Entón, non teria sentido que estamos extraendo dos textos clásicos, os textos latinos, onde dicen que os castros se abandonan e tal, non. Se crean uns, se modifican outros, e hai outros que xa comenzaron no século IV, por exemplo, e que continúan no 2 e no 3 despois de Cristo, non? Entón, non é que desaparezcan, é que cambia esa teología. O que era o mundo castrexo, cando digo castrexo, repito, que é a costumbre, idade do ferro, cando cambia o mundo da idade do ferro, cando chegan os romanos, ese mundo modifícase. E pasa todo a depender dos intereses de Roma. É dicir, se temos un castro cerca dunha mina, probablemente sea onde viven o maior número de mineiros que traballen nesa mina. Se temos unhos castros, unhas zonas de paso, unhas canes de auga, serán onde viven os encargados de manter esas canes que despois veremos que son fundamentais para o funcionamento das minas. Se temos un castro nunha zona alta de control que teña moito territorio visual na zona de paso, pois será un castro onde estean soldados controlando o que fora, vale? Esa é a lógica a nivel xeral. Esos habitantes dos castros, os traballadores que viven aí, son persoas libres. O dos esclavos de Roma son mito. Entre
comillas. Sí que hai esclavos, sí hai condenados que traballan en mina, os domnatias metala, por exemplo, que son un castigo moi grande, cando falas de metala, es toda a minería en general, non solamente metal, non? Entón, esa xente sí que está condenada a traballar nas minas, son condenados, pero o resto non. O resto son personas que viven nas súas aldeas, que teñen que fazer a súa comida, traballar as súas hortas, cazar o que sexa, relacionarse, pero X tempo dedican ao traballo nas minas como se fora, digamos, un pago de un tributo en especies, vale? Os romanos son colonialistas, pero non son pagos. Se eu teño todo chido de esclavos, teño que manter e vestirlos. Se teño tipos que traballan gratis, cada vez me sale mejor. O sea, gratis, que se alimentan eles mesmos, por eso, por exemplo, vale? Eso para que nos centremos un poquinho na lógica social previa a chegada de Roma, al punto de inflexión, non? Hasta este momento, hasta a chegada de Roma, digamos que a minería romana, a minería aurífera, podemos decir que tradicional, vale? Pero cando chega a Roma, eso acaba e se convirte en unha industria, por explicarnos. E por que cambia? Porque Roma utiliza ouro como patrón económico de referencia. Para manter todo ese imperio, utiliza ouro como valor de referencia, vale? Necesita moitísimo ouro. Ben? Isto é unha... Faltan muitísimas minas, de feito, mira aquí, a zona nosa, onde estamos agora, sí que está, pero ainda faltarían as de Río Torto, aquí falta bastante. Isto está extraído un traballo de Javier Sánchez Palencia, para que vexamos a diferencia de minas, non? O sea, a densidade que hai, moitas máis, pero bueno, nas zonas así terciarias e de ousa é impactante a cantidad de las que hai. Vale. Bien, decíamos que con Roma a produción de ouro aumenta muitísimo, vale? Necesitan ese ouro para expandirse, para pagar soldados, para pagar as tropas auxiliares. E extraen ouro de calquera parte que podan, vale? Incluso, e sobre todo, incluso, e ao comezo de todo, ao comezo de cada explotación, das areas dos ríos, como facían antes, pero a lo bestia. En Roma non poden estar esperando moitos anos a estar bateando, sacar gramiño, hasta conseguir el Torques. No, eso lo quieren y lo quieren ya, non? Entón, fan ao burro o que facían na prehistoria e na protohistoria. Este é un exemplo dese tipo, non sei se coñeces, de xeito na Romana de Montefurajo, ali chamase o sitio a Boca do Monte. Moi expresivo, verdad? É chulísimo. O túnel de Penacorvello tamén, bueno. Isto realmente, isto é unha fotografía, vamos ir poniendo así a caso que fai. Este é o río Sil, vale? Chega aquí e fai este pedazo meandro de 2 kilómetros, un pouco máis, e continúa. Este é o río Vivei por aquí. Vale, entón, os romanos saben, os enxeñeiros romanos saben que o río Sil ten ouro. Por empirismo, repito, van aí, batean un pouco e dicen, carallo, que é ouro? Non? E saben tamén de dinámicas, de fluidos, e saben que o río arrastra o ouro porque ten forza de arrastre. O ouro é algo máis denso que outros minerais, entonces, que extraen. Entonces saben que se aquí o río ven con ouro por aquí, ao pegar esta curva, perde forza. E, bueno, realmente non ven por aquí, pero antes de que fixéramos a Nacional 120 e a vía do tren, o río facía isto. Chegaba por aquí arriba, agora hasta agora, e caía por aquí. Era unha curva máis exagerada, ben? Entón, o río ven por aquí cargado de ouro, da erosión de outros minerais, de outras rochas, vale? Ven con súa forza, chegar aquí perde forza. E ao perder forza, de perder velocidade, empeza a caer ouro, porque pensa máis, é máis denso, e se vai avanzando vai caendo máis, e ainda que aquí colle un pouco de velocidade, outra curva, volve a perder ouro. É dicir, todo o meandro, todas esas áreas están petadas de ouro, non? Que pasa? Que se meten co batea, é un cristo, non dan acabado. E que fan? Pois fan, isto de o río orixe, coa curva, ben? O que fan é cavar un túnel. Nesta parte do meandro sería este, cavan aquí un túnel. En orixe tiña 120 metros de largo por 20 de ancho e uns 20 de alto tamén, vale? De alto de arriba a baixo, non da cota da lámina de auga actual. Da lámina actual casi está a media, 10, 12, bueno, vai dando a media. Co cual, o río deixa de pasar por aquí e seca. Bueno, despois fan tamén, hai outras partes que ainda se utilizan sistemas parecidos. Fan presas aquí para asegurar que se ven unha enchente, pois non se volve a inundar e tal, pero entón desecan todo isto e aí xa poden traballar cómodamente con esas áreas secas. Non é que entendemos que non van batear así ao mal todo, fan sistemas como de canais así
van facendo caer a area, botando agua así, dando os saltiños, para que vai quedando máis rápido, un bateo máis industrializado, vaya. E desecan o meandro completamente, mientras tanto, o río sigue pasando por aquí. Ademais, aquí debaixo, hai un furado de 10 metros para baixo que é en plan grada. Entendemos, aí temos discusión, sí ou non, pero que, de paso, mientras estaban limpando o meandro, o río seguía pasando, arrastrando a area e iba caendo no buraco. E cando tiñan xa todo o meandro seco, abrían, tapaban o buraco, o río volvería a ir alimentando o meandro e se meterían a escavar, a aproveitar a área que quedou dentro do buraco. Eso pode ser ou non, porque o tempo que tarda o río en arrastrar para que teña volumen, pues, ten que ser bastante máis grande que ese tempo, pero bueno, o buraco está, podemos interpretar así. E bueno, isto xa é o río actual como vemos aquí, con os cortes. De feito aquí, o meandro de Monte Furado, o esporón ese está roto por este túnel romano. Aquí hai un túnel pequeniño que fixeron en 1800 e pico para facer unha reproba, a ver se había máis un belga. Furaron con a carretera, furaron, está pobre, está machacado. Pero non solamente hai iso. Bueno, isto é unha vista do túnel de frente, do meandro que excavaron. Aquí, por exemplo, hai un xazamento romano, hai tébula, aquí hai mina, e logo vamos aquí máis cercano. Bueno, vistas do túnel, vale, está a boca de salida, todo este cacho foi... bueno, o túnel dixen que medía 120 metros en orixe, ahora mide 50 e poucos metros. No ano 34 unha enchente cubriuse e reventou, e que era unha parte importante, incluído un castelo medieval que había encima. Hai no noticiario Pintoresco Español, me parece que é un folleto desa época, aparecen dous ou tres folletos de noticiario e outro non me acordo como se chamaba. Está dibuixado en como se chama? Non é carboncillo, é como en tinta, vaya. O tiño co castelo arriba, o castelo de Pena Corbeira. E isto, pois eso, en el 34, hubo unha enchente, taponouse a boca de saída, esta zona de aquí do túnel, e a presión fixo que reventara o túnel, que era un cacho. E despois, no 70 e pico, volveu a caer. De feito, hai unha solicitude dos veciños, porque claro, no meandro abandonado, en esa terra, como estaba sequera, onde teñan as hortas, non? Hortas, e había pozos onde habían guías. De feito, a aldea de enriba chamase Angueiros. E o volverse a atuar o túnel no 70 e pico, volveu a haber unha inundación, e sei que a pasar unha fame do demos, de quedamos sin base límite, e pediron a Diputación que lle subvencionara, que lle dera cartos, vale, para poder comer e que quitara rápido o empleo ese, que sei que tardou un poquinho a Diputación en quitar. Non cambia nada. Bueno, estos son pistas de detalle para que vexamos como está excavado. Además, está excavado en unha rocha silúrica, está chea de ves todas estas manchas así de sulfuros. O sea, esto queda allí 3 días. Viñeron uns ingenieros do Instituto Geológico a facer unha valoración e dixeron que era mellor que empezáramos a pensar en que non pasen coches porque por riba pasa unha estrada, pero bueno, que en todo caso, ainda así dicen, esta obra para un romano está moi mal feita. Un enxeñeiro aquí fixo unha chapuza, porque este tipo de obras, o sea, o feito de que 2000 anos despois este túnel siga de pé, quiere dicir que se fixeron, fixose con moito esforzo técnico, o sea, realmente o que necesitaban era que limpiaran 2 ou 3 veces as arenas e que despois xa non funcionara. Se se mantén, é que se pasaron de buenos, vale, que non ter feito unha chapuza. Realmente a día de hoxe, a día de hoxe, faltamos unha chapuza para aproveitar rápido para que caiga. O feito que leve 2000 é que se gastou o esforzo demais, é o que nos viña a dicir. E que está xo de fendas, hai que dicir. Bueno, unha visión desde un mirador de Angueiros, para que vexades toda a volta do río, antes vivía por aquí, e esta é a visión xeral de todo. Mirade, eso tamén un pouco para que nos metamos como son os depósitos onde vai quedando o ouro. Vedes todo, falar do río Sil, falamos en outros momentos, que non acabamos hoxe. Pero vemos todas as curvas que pega o río, tremendas. Veis? É unha zona relativamente chá, e esa zona, pouco despois empezan os cañóns. Realmente empezan aquí, xeolóxicamente, pero non se aprecian como se aprecia máis adiante. Aquí é como unha chaiga, non? E entonces foi durante anos buscando o seu percorrido, facendo moita curva, que é o típico. Bueno, se vos fixades, cada manchiña deste color, que debe ser ocro orange, son daltónico, o pinto que se ve aí, non sei que color é, en cada unha hai unha explotación minera secundaria, depois os explico como son. E hai un castro en cada esquina, veis? Aquí hai un castro, aquí hai un castro, aquí hai un castro. Isto me está dicindo que o río, antes e despois, e agora, nas zonas de curva onde perde forza, iba depositando sedimentos. E esos sedimentos contiñan ouro. Estamos falando de 60 millones de anos. Hai un pliegue e todos esos sedimentos antigos, ese antigo sil que pasaba por aí e que en cada curva iba deixando depósitos de... Isto é moi genérico, de outro xeito, pero bueno, para entenderlo.
se pliegan, se levantan e aparecen as minas de combustible, as medras, por exemplo, serían cousiñas como estas, son antigos leitos do río, vale, que iban depositando, pois hai 60 millóns de anos, 30 millóns de anos, o que fora. Estos son pleistocénicos, algo máis hacia aquí, 2 millóns e medio, a lo mejor 30 millóns, hasta aí. Foron depositando aí minerais, pois, co pliegue, movimentos tectónicos e tal, quedan arriba, pero se vos fixades é igual na zona de curvas, onde van manténdose, onde perden forza. Bueno, eso, o sistema de lavado de areas era o básico, ¿no?, que se ven usando desde sempre, e se usa hoxe. E os romanos tamén utilizaron, pero con ese sistema. Además del túnel de Monteforado, por exemplo, túneles semillantes, hai nos na Gudiña no río Temes, hai nos en Ribeira de Piquín, hai nos en Navia de Soana, e así hai en Asturias algún tamén, que son, bueno, a lógica é seguir facendo que se desequen meandros, ¿no? Eso, digamos que é un xeito do secundario. O ouro que está neses ríos é un ouro que viña de outras rochas donde estaba o ouro en orixe. O sea, hai rochas que son estas, o xacemento primario, ¿no? Estos son cuarcitas, pero hai nas en lousa ou en vetas de cuarzo. O ouro entrou nestas rochas en cuarzo, é o ouro nativo, digamos, está formando parte da rocha indisoluble, está pegado, ¿no? Cuando ese río, ese ouro primario, ese ouro que está metido na rocha, vale? A auga, hai un momento que, bueno, é un fluido hidrotermal, está saturado, é unha auga ácida, quente, moi caliente, e ten minerais disoltos, tanto ferro, como ouro, como que sea, ¿no? Esa auga vai entrando por as fendas dos materiais portantes, dos que levan, vai entrando, esa auga entra, está quente, vai subindo, saturada, e cando enfría, todo que leva disolto xa non se pode manter disolto, e queda formando parte da pedra, así. Os filóns todos, as vetas que vemos, realmente, en síntesis, é iso. É auga saturada de minerais que empezou de cuarzo, que empezou a entrar por aí, cando se enfría, endurece e queda, por decirlo así, queda dentro da rocha. Eso é ouro en estado nativo, primario, ben? Ese ouro, despois, erosionase, ¿no? A rocha se erosiona, como pasaría co granito, se descompone, el feldespato se funde, pero non cuarzo, el micro que fora, e va creando areas. Pois co ouro pasa menos. Pasa que esas rochas que teñen ouro, ao disolverse, ao erosionarse, sueltas os cuarzos, suelta o que sea, e ademais suelta o ouro e queda libre. E iso que son xacimentos secundarios. É dicir, a area do río é un xacemento secundario, porque produce da descomposición de rochas duras, por dicirlo así, e este tipo de xacementos que son bueno, o que dicimos, biocénicos, son plistocénicos, son máis tardios, son as areas fluviais de augas de hai, pois, a mellor 30 millóns de anos, vale? Son erosión de outras rochas, o que pasa que queda xa en depósitos deste tipo, como son as medras. Digo medras sempre porque é a imaxe que temos todas esas terras vermellas, as que hai en Quiroga, as que hai en Valdeorras, non? En Caurel tamén. Entón, por un lado temos rochas que ten ouro dentro, e outros temos rochas sedimentarias máis blandas que tamén teñen ouro, pero teñen solto, non forma parte da rocha. Me explico, eso entendiches? Que complicado é. Bueno, como sacan o ouro de aí? De vendas primarias, vale, as rochas, ou vendas secundarias, as de aluvión. Sácano de distinta maneira, pero o sistema común é mediante utilización da mão de obra por un lado e de auga por outro, vale? Se non hai mão de obra, non hai mina, pero se non hai auga, tampouco hai mina. A mão de obra xa vos la comentei, comentámoslo un poquinho máis despois, pero ahora vamos a falar do que é a utilización de auga. Precisan auga para todo, para tirar o monte, para lavar o ouro e para levar os escombros, vale? Eso é auga. Entón, como a auga é fundamental para a explotación de minas, para a extensión de ouro en sistemas que xa non son debateados, o que fan é, os enxeñeiros romanos, que son militares, localizan un punto, el que sea, primario ou secundario, que teñen a densidade de ouro que a ellos interesa, que lles parece rendible, e van a buscar, donde sexa, un punto de auga, de captación de auga, que teña, desde donde queren tirar o monte. Para isto era como o vídeo que quería poner, que era máis fácil de ver que o que vou explicar aí. Desde queren tirar o monte, a donde sale a auga, podan facer unha canle con unha pendiente de un 0,2, 0 tal, 0,5, unha pendiente mínima, para que por gravidade esa auga vaya por canales hasta unha piscina donde está o que les interesa, donde está depositado a auga que van a utilizar despois. Me explico? Eles teñen, nas médulas hai canales de máis de 130 km. 130 km con un ancho máis ou menos de 1 metro, unha lámina de auga que non ten que ser moito,
pero ten que ser continuo, levando agua e auga hasta unhas piscinas que hai en cabeceira que poden ter, pois, a mellor 80 metros de largo por 20 de largo, de ancho, largo, por, non sei, 1, 2 de fondo, 4, depende, non, 4 non. Entón, buscan auga donde sexa e a partir de aí empezan a tirar con aparatos de topografía dese momento, dioptras, por exemplo, que é como se fora un teodolito de agora, un teodolito non electrónico, tirando ángulos, sobre todo retos, ou sobre todo o chorobate. O corobate, que é un nivel de auga de 6 metros a la bestia, que o que vai permitirse ir medindo, según a distancia, a porcentaxe de inclinación, para conseguir que un canal non pase de esos 0,2 de media, Hai tramos que pode ir un poquinho máis alá, pero a auga ten que ir sempre moi suave, porque senón, se esa auga colle forza, vai terminar desgastando a carne. E se desgasta a carne, rompe. Se rompe non hai mina. E se non hai mina non hai cartos, non? Entón, exemplos, isto por aquí, vedes? Esta é unha canle romana que está na zona da Cabrera de León. Vale, esta, por exemplo, que está aquí colmatada, vedes? Así. É unha canle que hai en Quiroga. Esta por aquí é unha das canles que van das Meldas. Vedes a lógica como está construída? Eso vamos comentando agora. Como fan as canles? Pois depende. Xa vos dixen, o que levan é esa cota, ese cambio de nivel de 0,2, 0,5%, non? O habitual é que fagan un muro de en toda a zona, o que vimos, a ver se cabe para atrás, non, así, este muro, un muro así, vale, con esto. Van facendo un muro, hasta coller a cota que necesitan. Botan en tullo, laxes por riba, que hai pena. Van cavando na pena, facendo a caixa, que vos digo, e cando é unha curva moi grande, se lles interesa, fan directamente un túnel e se meten por dentro. Este é o túnel de Romeora, é moi chulo chegar aquí. Pasa que a partir dos 5 metros tens que levar botas, porque hai auga por todos lados, pero vas de lado a lado, non me acordo agora, pero ainda igual son 40 metros ou 30 metros de túnel. Acojona un pouco se non sabes que tiene salida, pero bueno. E van levar todo a auga a... Isto é unha pisteira das 6 que vos estaba falando, vale? Isto está no Sear tamén, entre Caurel, León e Quiroga. Como fan as piscinas estas, pois por un lado, isto é a zona de rocha e isto é o muro que fan. Empezan a cavar e a rocha que sacan de aquí van facendo este muro aquí. Este é un exemplo, vedes? Este muro sería por este lado. E aquí teñen este sistema que lle chamamos chapacuñas, que son pedras fincadas que probablemente funcionan en plan pináculo, mandando forzas a cara abaixo. Este é un exemplo, por exemplo, dun túnel, para que vexades como é a lógica dos túneles. Este túnel vai a Parada Seca, a Sequeiros, que é unha mina que hai aquí, ben? Conservados son 5 km, que sería este tramo, que fomos seguindo, ahora xa topamos uns cachiños por aquí, pero entre tanto son 7 e pico controlados, vale? Este tiene un 0,08 de pendiente, o tramo que temos, pasa por varias minas, e mirad, exemplos destes canales, vedes como están cavando? Aquí, por exemplo, isto é a zona de captación. Estas madeiras, estes buracos aquí, estes negativos, probablemente sean de estruturas de madeira para facer o caneiro, para facer a presa, vale? Para facer a desviación. Estamos aquí a nada, de aquí a aquí, eu creo que hai 1 metro e pouco, non hai máis. Entón, pois eso, terían aquí xa as estruturas que cubrirían o río para que enchere de auga e despois se iba por aquí e levarían, por esta esquina de aquí, levarían un muro. Vale? Mira, de aquí, cuadra que a cota de aquí, pois tallan a pedra. Fixados en isto, isto é un cacho de pedra tallada no aire. Vedes? Que dice? Que nos está dicindo? Que falta todo un muro por aquí e por outro lado. Que hacemos cando te vos digo? Outro detalle aquí, outro volado, 1 metro, mirad a altura que ten, aquí debe haber 15 centímetros, e despois en este caso, a evidencia do canal aquí é este rebaixe de aquí, é nada. Isto é un camiño tradicional, aquí hai unha ruta moi chula de senderismo, marquei un está chulísimo. E aquí o que nos está indicando que aquí este cachiño de canal, porque nos dice que de aquí para arriba subía un muro hasta estar, cubría na Contella e pasaba auga por aí. E este é o detalle dun tronco que se ali, nada máis. Isto é o que queda do canal. O resto desapareceu porque era o muro que iba. Cando chega o momento que hai unha parede grande, cavan un túnel. E como cavan un túnel? Mira, neste caso cavaron, viñan de un lado e de outro. Empezaron dos dous lados e ao chegar ao medio diríse conta que iban un pouco desviados. E aquí vemos como contra esta parede choca e ven deste outro lado, así que fan unha zeta e xa está. O túnel por dentro. E isto é moi interesante. Vedes este rebaixinho aquí? Aquí hai outro e aquí hai outro. Contan, cando Plinio, sobre todo, porque na historia natural, que é o que nos vai contando un poquinho como iban traballando, hai outros moitos, non? Pero falaban de que
O traballo nas minas era moi sacrificado, moi jodido. Traballaban picando e as horas de traballo eran as quendas, logo marcaban a luz que daba unha lampadiña de aceite. Se estás con un pico con dos maus, non hai frontales, entonces facían un rebaixiño, que sería este, aquí colocaban a lucerna e con esa luceciña iban traballando. Se encontraban unhas rochas moi duras, rompían a mazazos. Tamén dice que lles prendían lume de veces para que despois se apagaban rápido con auga ou con vinagre, dice, para que reventaran. Traballos varios, van sacando despois a pedra a mao con capachos. Teñen aparecido. Bueno, entón, díxemos que a auga é imprescindible para excavar tanto os xacementos secundarios, o sea, onde está o ouro solto dentro da lama, digamos, e xacementos primarios, vale? O xacemento primario é máis complicado, dá máis traballo, pero é máis básico de entender. Se teñen un bloque de pedra de cuarcito ou de louxo que tiene cuarzo dentro, o que fan é meten cuñas e arrancan facendo palancas, máis ou menos. Calles e cacho e a mazazos sacan o cuarzo que ten ouro. E continúan dando golpes hasta convertir ese cuarzo que ten ouro dentro en pó. Chaman en fariña, vale? Bien, con un muiño como manual, non? Ou como os muiños de auga logo, vale? Pasa que en vez de meter cereal, meten cuarzo. Ou ben, con un martelo pilón, que se chama, que eran unhas estruturas así, un prisma grandísimo de un material duro, normalmente granito ou cuarcita, e aí van botando puñadiños, fan 4 buracos, 4 como cazoletiñas así, e botan, despois ao final puños unha foto, que creo que teño un pinganillo, si va. Botaban en eso, bueno, pues en cada 10 centímetros ou 15, un puñado deso, e despois con unas bielas, unos pilóns, bum, iban golpeando, pom, bam, mediante un sistema hidráulico de unha noria, por exemplo, altísimos 3 metros, a mellor, son martelos que van caendo, paf, como se fueran unos pistones dun coche, solo que a cada golpe iba machacando o cuarzo, pof, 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 unha biela arriba, iba alterando, hasta convertir ese pó en fariña. O ouro non se ve, pero está aí. Que fan entón? Batean. Ben? E unha vez que batean, está así interesante. Unha vez que batean, sobre juntos. Bueno, eso no primario, no secundario é o que vamos falar agora. Isto que decía Plinio para describir como eran as explotacións. O terceiro va a falar do que ele dice que son as rubias, vale? A traducción da rubia se fixo hasta agora como que eran as explotacións de terra solta, de lama, vale? Ora entendemos que unha rubia é cualquier sistema de explotación de extracción aurífera que utilice auga, que son prácticamente todos, excepto os que son cavar directamente sobre veta, que eso tamén nos hai, facer pozos, non? El canalítico que se chama, o resto son todas rubias. Bueno, pois fala eso, o que vos dixen antes, que pasan moitos días traballando debaixo, que non venga luz. Eu entendo que non quere dicir que os miñeros durman nas covas metidos, o que quere dicir é que se tardan moitos días en acabar de... E hai un detalle aquí que é interesante. Ata tal punto fixemos convertido... Ata tal punto máis peligroso temos convertido a terra. É un ecoloxista que se escandaliza de que estén destrozando o monte para sacar beneficio. Non avanzamos un caralho. Tamén é certo que todos queremos ter casas e ladrillos e todo eso, e fai falta sí ou sí que haya minas. O sea, es unha cuestión de verdad. Si queremos cemento, es lo que hai. Ou ladrillos. Botellas. Bueno. Entón, en terrenos blandos, en terrenos duros, en primario, xa vos dixen, machacan a piedra a golpes, mazazos de martelo, pero o que é visual e chulo, entre outras cousas, son os sistemas onde hai nos xacementos secundarios, onde o ouro está solto, mesturado dentro da lama, vale? O sistema clásico que todo o mundo lle decimos que tal é o Ruinamonte, que eu creo que lle pode sonar a 90% da xente que estamos aquí. Como é o Ruinamonte? O Ruinamonte non é destrozado de monte. Como vos dixen sempre, levan auga, buscan auga, teñen o terreno onde queren tirar o monte e van buscar auga a donde faga falta. Xa vos dixen, as medras creo que son 130 e pico, 140 km. En Caudel, ese que vos dixen son 7 km. Bueno, buscan auga nos canales, son de Coruña os canales, e van enchendo as piscinas, as estanan, vale? Enchen piscinas na zona, o sea, queren tirar este monte, levan auga hasta aí. Mientras están creando os canales e as piscinas, que van a acumular moito volumen de agua que o que necesitan, hai outros operarios que empezan a cavar unha rede de galerías, vedes? Baixo terra, toda a porción de monte que queiran tirar, crean redes, túneles logo, que se conectan entre eles, facen unha malla, pero que non teñen saída, teñen entrada só.
Vale? É importante que non teñen saída. Unha vez que teñen toda a rede feita por debaixo e as piscinas cheas de auga, fan os emisaron, que son outros canales, e os dirixen directamente ás bocas dos canales que querían facer. E soltan unha inmensa cantidade de auga por aí. Esa auga que entra por esas tuberías, por esos canales, o que fan é, home, sí, hai unha especie de impacto de ariete, porque hai un volumen de auga importante contra o monte, pero realmente o que está pasando é que esa auga, ese volumen grande de auga funciona como un pistón e empieza a apretar o aire que queda dentro das tuberías, de tal xeito que ese aire non pode volver para atrás. E chega un momento que se comprime tanto que estoupa. E o estoupa, plof, cae o monte. Entendimos eso? É unha pasada, non jodáis. Claro, que consiguen con eso? Con eso que consiguen que con menos traballo que hai un cacho de monte, pero que teñen? Teñen unha piscina que hai aquí o chulo que se mete aí dentro. Todo la mano, non? Por eso, unha vez que eso xa pasou, en a zona por debaixo de máis caída, xa teñen preparado unos canales largos, eso sí que os vamos ver hoxe, por exemplo, teñen unos canales largos sobre que se colocan outras canes de madeiras, vale, cubertas de elementos vegetais. Carqueixas, por exemplo, ou pelexos, peles, vale, canes de madeira, nesas agogas que se chaman, nesas salidas, e cando teñen preparadas tamén con moi pouca pendiente, imaginade, pois eso, como os vaqueros, son eso, canes de madeira planos, cubertos con pelos, con peles, vaya, ou con carqueixas, con algo que tenga rugosidade, tamén colocan a veces, fan no mecánico, fan colocando escaleriñas, vaya. Unha vez que teñen eso montado, rompen a unión desa piscina con el canal e a auga, toda esa lama, empeza a pasar por esas canes de madeira. Que pasa? Que como o ouro é máis denso que a area, vai quedando enganchado, ven nas carqueixas, ven nos pelexos, e cando acaba de pasar todo eso que teñen aí amoreando, non? Esperan a que seque esas carqueixas, as peles, queimanas, e teñen un enriquecido que se chama, o sea, parte dele. Aí hai unhas cinzas, hai parte de area, pero xa hai unha concentración importante de ouro. Me explico? Eso, se lavará un pouco máis, se bateará algo, e unha vez que teñen xa o ouro visible, pero mezclado, visible e brillante, pero mezclado con esa terra e con toda ese queimado que foi quedando, que xa non deron bateado máis, meten un recipiente con mercurio. Isto é o que se fala, agora temos a prova, o Fernando González Sánchez Tarencia, que é un pope, un dios desto, demostrou que nas médulas hai contaminación por mercurio, o cual a lógica vai ser eso, fan unha amalgama de mercurio, meten ese enriquecido de ouro e area no mercurio, e o mercurio que fai? Absorbe ouro, non? É un líquido que absorbe ouro. Unha vez que xa se convite así como unha plastilina así densa, queimas o mercurio, dase calor, evaporase antes, que ouro, evapora, e o que queda é ouro. Vale, e eso xa se funde e xa fan lingotes. Ben, eso fano coa fariña este que vos dixen no primario de romper as rochas ou en calquera dos sistemas de secundario destes, que vos estou contando agora. O que cambia é o xeito de tirar o monte. O resto é todo igual. Levar unha piscina, a unha piscina, fan igual en todos os casos. O feito da agoga, de lavar en ese ouro cos canales, fan en todo. O que cambia é como fan para tirar o monte. O sistema que vos contei agora é o Ruinamonte, galería sin salida e tal, pero é un sistema que realmente leva traballo, porque leva moito traballo. É máis rápido facer un Ruinamonte que estar picando absolutamente todo o volumen de tierra, eso é evidente, pero leva traballo. Entón, moitísimas veces o que se fai é, este Ruinamonte é o primeiro que fan, onde hai un... Eso tamén vos lo explico, eu creo que vamos a ver vamos a abstraer na mina que vayamos amanhã, tarde. Vamos a entender como hai un volumen enorme de terra. Que pasa? Que o Ruinamonte unha hora non se vai ver ali. Aquí, por exemplo, estos sí son evidencias de galería de Ruinamonte, nas medras tamén as vemos ben. Hoxe non vamos ver as galerías de Ruinamonte, porque xa non as hai. E outro sistema que utilizan despois, pero é fácil de entender que o primeiro que fixeron foi tirar. Se tes un macizo de monte de, non sei, 80 metros de altura, 70, 100, o que fora, non? Tú o que necesitas son paredes para empezar a picar nelas. Ou empezas desde arriba en tubos, non? Co cual picas como un loco e sacas pouco, ou faz unha caída grande, un furado grande con isto, e entón xa tes uns paredones tremendos para empezar a traballar xa máis ampliamente, non? Entón, primeiro, fan un Ruinamonte, xa teñen o primeiro fochanco, primeiro un Ruinamonte ou varios, hasta que consiguen a ampliación da superficie que queren, non? E unha vez que xa teñen noiros grandes, pasan a sistemas que son igual de efectivos, pero moitísimo máis cómodos.
como o caso este que ponemos aquí, garias canes, punchas de lación, tamén se chaman cortas de arrastre, teñen nomes. E que consiste? Unha vez que tienen a caída do monte, xa o que van directamente a deixar caer auga. Teñen todo o sedimento lavado, o sea, furado, teñen unha pendiente grande e como se chovera, empezan con esas canes, esas piscinas, solamente deixar caer auga por medio da parede, esa auga xa vai erosionando, xa vai desgasando. Me explico? Sin máis esforzo. Meten currantes, con rodos, con sachos, a mover esa terra, ¿no? Pero simplemente, como tiene unha pared vertical, ou máis ou menos vertical, simplemente con deixar caer agua, a gravidade fai o resto, ¿no? Esa agua xa vai arrastrando a lama, e esa lama xa van dirixindo directamente para a boga, para a salida de que vos comentei antes, onde están as canes, non teñen que facer moito máis. Tipos con sachos, movendo esa lama mollada, pues para que acelerar a que se vaya soltando e para ir dirixindo aquela onde queire. E algo importante, para quitar as pedras, os cantos rodados quedan mesturados, porque os cantos rodados non teñen ouro. E se entra un canto rodado en un canal de lavado destos de madeira, que vai pasar? Bum, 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 que rompe. Entón, os traballadores que están no medio da mina, en ese lama, imaginados, con agua hasta rodillos a cintura, con lama, a quitar pedra e a montar o que serían os áridos, o desbote daquelas, ¿no? Que nos chamamos medos, nunha dellas, moitas veces a mina xa non a ves, pero tu ves centos de metros de piedra boreada limpa, carallo, e isto é o resultado lavado dunha mina, ¿no? Entón, no sistema este que vos comento de conchas de arrastre, pode ser simplemente deixando caer agua e nada máis, ou a veces o que fan é isto por aquí, pois crean un túnel, outro túnel, estos son túneles horizontales só, e fan outros arriba, vale? De modo que queda relativamente inestable esa porción de monte. Botan auga nos pozos de arriba e ese auga aumenta de peso a terra e entonces como xa abaixo non ten pé, que yo picaron, resbala un cacho. E iso dá estas formas. Dan formas, vedes, isto realmente, se lo vemos así, parece un desprendimiento natural. Pero son dos. E por aquí ven un canal, que era o que daría peso, e unha vez que cae así eso, xa así, simplemente con botar agua por arriba xa está. Me explico? ¿Sí? E agora o que vamos ver hoxe, que van ser unha cosa parecida a isto, que se chaman subos converxentes, peites. É o mesmo sistema. Mira, este é na Pova de Collón. Non sei se vos fixades ben, realmente é isto. É un abanico que son cames, 10-15 metros. Aquí hai pendiente, máis ou menos pendiente, pero con pouca pendiente funciona. Aquí é cando tiñe moi controlada a zona de ouro. E por aquí nada, simplemente, se vos fixades, que es que aquí non sei se se verá ben. Vedes aquí non se cae. Esta forma de embudo que hai aquí, tras, veis? E outra embudo aquí, e outro embudo aquí. Vedes? Eso é isto que se ve. Sube, baixa, canales. O que fan é, hai un canal principal por aquí, que te abrían con agua, aí en piscina prácticamente. A medio da piscina para ter volumen hacia atrás, pero bueno. E con portiñas, e todos van deixando caer agua por aquí, cae agua por aquí, cae agua por aquí, caerá por aquí, e os paisaniños aí al lado igual, con el rodo moviéndolo. Pasa que, como van facendo en forma de embudo, cada peine vai converxendo nun só, vale? Pasa por aquí, cae, vai por aquí, todo vai por aquí. E aquí xa teñen o lavadeiro. Me explico, isto vamos a ver hoxe. Non tan ordenadillo como isto, pero, claro, cada mina é un mundo porque se adaptan á topografía. Hai un estudio topográfico previo antes de ver por onde van saltar as canas de agua. Vale, está o topógrafo dicindo, vai caer por aquí, e mira unha mina que se chama Margarille, que é esta que vimos aquí. Esta, é moi chula. E aquí ves como hai 3 ou 4 fontes de explotación. Fronte de explotación é onde siguen arrancando terra, non? A fronte que teñen de terra para tirar. E ves como hai tres que unha va nunha orientación, outra noutra, outra noutra, aproveitando a máxima pendiente, que necesitan a gravidade para que funcione todo o sistema. E despois, pois, claro, sacan ouro, e formando parte da minería, sacan ouro, pero tienen que leválo dali non desconta. Bueno, isto simplemente para ver as vías famosas, as vías públicas. O ouro de Galiza iría primeiro, vai por terra hasta Roma, pero a súa concentración sería en ouros magníficas a Astorga. Vale, isto que gusta que sería, digamos, o centro principal administrativo do que sería Galicia esta, vale? E, bueno, isto é a vía da Fauto por Lobios. Bueno, son varias capas, esta primeira capa de todo, que son os bolones enormes, veis? Bueno, as vías romanas van colocando capas de maior a menor grosor hacia arriba, para que se vayan aislando, fan as bombadas, con cunetas e tal, bueno, comerciales. Primeiro militares, depois comerciales. E este é un camiño que en Quiroga
que pasa por unha zona minera e sí ou sí é romano. O camiño actual é este, vale? Un camiño de carga, de herradura, de sempre, vale? Pero se vos fixades, tanto aquí, como aquí, ten un espazo para media roda. É o desgaste de roda, pero de unha roda, falta outra. O que nos está indicando é que aquí hubo un muro que daba ancho aquí, e por aquí hubo un muro que daba ancho a isto. Como vos dixen que fabricaban os canales? Fabricaban os canales muitas veces sobre un muro dun lado, hasta que encaixara o ancho, e despois metían con o tuyo, non? E isto é unha prova, para mí, máis que evidente, de que isto é un camiño que ten orixe romana. Vale, unha vía, non é unha vía principal, é un camiño de uso, porque aquí falamos das vías romanas, en plan, tremendas autopistas de 300 km, pero tamén había camiños normales corrientes para andar. E, de feito, o sistema constructivo das vías é eso que vos dixen. Non as excavan directamente en rocha como os camiños tradicionais. Por qué? Porque unha vez que se desgasten, quen reconstrúe eso? Non? Se vos fixades agora todas as rodadas, os camiños que hai con rodadas, se lle botas terra, así que caiga auga, vai arrastrar toda esa terra. Unha vía con lógica de permanencia, faixe unha caixa e cúbrese de terra, de varios materiales, para que, cando se desgaste de uso, se lle volve a botar a mesma terra, compactas e volve a ter esa capa. É reparable. Un uso directo na pedra non é reparable. Ben? Nada, e por último, bueno, esta é a ponte Vivei, entre Tribes e Quiroga. Esta é unha ponte de época de Trajano, século II aí, e isto ainda están pasando camións de tonelaje por defectos, é a única ponte onde poden pasar camións de tonelaje en toda esa zona, non hai outra. As outras non valen. Na vía da F8. É unha pasada isto. Unha pasada. E nada máis. Esta é unha revolución que teñen en Tres Minas, en Portugal, unha explotación primaria chulísima con un museo moi interesante tamén. E estas son as bases que vos digo. Veis, cada un destes buraquiños era onde meterían a grava logo de cuarzo, vale? E os pavos de antes, os pistós de antes, estos irían golpeando bum, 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 hasta convertirlos en farina, por exemplo. Vale, despois, que vai lentiño isto, que non sei onde, porque a idea non era isto, isto é o traballo que teníamos feito. Coño, non tiña. Para ver, por exemplo. Mira, máis exemplos, por exemplo, máis cousas. Ferramentas cos que traballarían, vale? Estos son exemplos que va sacando do Museo Arqueolóxico Nacional, das explotacións de Tres Minas en Portugal, dos museos, vale? Estas serían as ferramentas que temos documentado dentro de minas para que os canteiros, os mineiros picaban as galerías, tanto en rocha como en sedimento, vale? En sedimento terciario, por exemplo. Son pequenos así, estas son as lucernas, as típicas lucernas que utilizarían os mineiros para poder ver mientras estaban excavando. Nos rebaixinhos estos que vos dixen que había nas paredes, colocarían esas lamparinas. Calzado, localizado tamén nunha mina de como sería un calzado dun mineiro romano. Esparto, zapatillo de esparto. Tampouco vou usar, destas hai máis ou menos hoxe. Con estos serían os cestos de carne, todos estos son originais, vale, de verdad. E que parece increíble que se conservan. Estos serían os carpachos, ou un tipo de carpachos cos que sacarían un entullo, cando van picando, para sacar os carpachos de ahora, os culeiros que chamamos na Ribeira Sacra, os carretillos non había, bueno, sí que había. Esto é unha bomba de extracción de agua nas minas. Nas minas primarias, cando se escava moito no fondo, que era eso, na mina primaria, a veces se fai por carnes, non? Vais collendo a veta e tú, o sea, a porcentaxe de ouro que, por exemplo, que pode haber unha mina primaria é a que está dentro do cuarzo. O cual, quere dicir que, en volume, para sacar 0,2 gramos de ouro, teñen que tirar unha tonelada, non? Porque o cuarzo é un filón que está dentro da rocha. Todo o resto da rocha non vale, solamente está no cuarzo, e encima hai pouco. Entón, teñen que ir, o que fan é crear túneles e van baixando solamente seguindo o filón, porque é un xeito moito máis cómodo, non? Entón, cando chegan a cierta altura, el nivel freático está, inúndase eso. Entonces, para que podan seguir explotando, teñen que utilizar os tornillos de Arquímedes, pero vas vendo sucesiones de 2 metros e outra altura e outra altura hasta o exterior. Bombas destas, bombas manuais, que o que son,
Cenio se chama algo así, me parece que non, bombas de cenio, algo así. Esta é romana tamén, está no Museo Arqueológico Nacional, de plomo. Si non, tamén se sacaban con capachos destos. Capachos, este en concreto non está, pero estaría en unha reproducción, debe ser, pero estarían impregnados de pez. Vale? Eso sí que son originais, tamén están no museo. Con esto cargaban capachos e con trócolas, co que fora, con roldanas, iban sacando dos pozos da mina auga. Porque se inundaba, claro. Falamos de 2000 anos, vale? Isto é un chorobato, unha prova dun chorobato actual. Bueno, isto é unha representación de como sería un martelo pilón que vimos antes. E eso. E máis ou menos. Isto xa vedes, non? Xa sabedes os paisaniños estos, isto xa lo conocemos todos. Dos paisanos con torques, eso xa é máis común, non? Non aportamos nada con isto. E xa está. Ahora. Ben, por parte de Mariña Patrimonio damos as gracias a Iván pola conferencia e emplazámonos, o que falamos, á tarde ás 5 no campo da Feira da Espiñeira para poder facer a visita o que desexe. Trae de gorro. Iván. Como? Un gorro e un pouco de agua. Sí, bueno, bon calzado, gorro e ganas de camiñar un pouco.